Señora conselleira. Anda que non é a miña función corrixir a unha diputada, isto comecei ademais que o sabe perfectamente que ese informe non é o informe definitivo, que é un informe aclaratorio onde solicita información á Consellería. Ese informe de valedor, o informe definitivo do valedor, aínda non está presentado. Non en van de todos os xeitos, o máis importante para min é tentar clarear a situación dende o punto de vista desta Consellería para a esta institución. O amparo mellor que eu lle podo dar ás familias e, sobre todo, ás persoas con discapacidade como goberno, evidentemente, é unha plaza pública. Ese é o noso obxectivo dende que chegamos á nosa legislatura e, por eso, medramos en plazas públicas para a discapacidade. Pero, por concretar o exemplo, xunto ca entidade que estamos a falar agora mesmo, esta entidade que estamos a falar ten 3 centros. En 2 deles temos concertado 85 plazas. É dicir, seguimos o procedimento de concurso, seguimos facilitando a posibilidade de que teña un PIA, lle dimos a oportunidade de que ao longo deste tempo ese PIA se convertera de provisional en definitivo. Non ten aínda todavía ningún PIA definitivo, pero evidentemente a vontade é, para mellor e garantizar o mellor amparo, dar plazas públicas. Eu non veño aquí a falar do meu corazón, señoría, porque lle podo garantir que, aínda que non o crea, o teño. Pero o que teño que cumplir e o que me pide un xuíz, se algunha vez teño que estar delante del, non é o meu sentimento, sino o cumprimento da legalidade. E lle guste vostede ou non lle guste, para ter plazas públicas concertadas nun centro, teño que facelo por concurso público. E máis cando hoxe en día na cidade de Vigo hai 25 plazas libres públicas onde poden optar todas as persoas con discapacidade. É dicir, hai máis centros que prestan o mismo servicio e a única garantía que lle podo ofertar de plaza pública é facer un concurso público que opte e evidentemente teña a mellor puntuación, como así a tuveron o 90% das entidades asociativas que se teñen presentado a concurso público e que teñen conquerido estas plazas públicas. E a ver se teño a oportunidade agora de ratificar o que a esta entidade xa lle dixen hai máis de un mes. Temos a oportunidade de falar cando queiran. E, evidentemente, agora as cauces legales están paralizadas, porque presentouse un recurso, e no momento que este recurso estea resolto, evidentemente volverei a falar con esta entidade para ver as liñas de colaboración que podo facer con eles, pero non para concertar plazas. Non para concertar plazas. A única maneira de manter unha plaza pública é por concurso público. As liñas de colaboración que poden existir con esta entidade e con calquera outra será unha negociación conveniada de 2. Isto non é a primeira vez que o digo. O teño dito moitas veces a esta entidade e a todas as entidades. Moitas gracias. Esgotados os puntos do orden do día, érguese a sesión.